unha nova entrega das Conversas da Lobeira. Hoxe temos con nós a Pablo Rodríguez Vila, un mestre que nos últimos meses fixo moitísimo pola comunidade educativa galega. Aproveito este impasse para contarvos tamén unha cousa. Todos aqueles que esteades creando contido, xa sexa en vídeo, en formato podcast, ou mesmo pretendades facer streamings no Twitch, sabede que hai unha comunidade grandísima na que podedes atopar moita axuda, chamada Twitch en galego. Ainda que se chama Twitch en galego, hai canles diferenciadas para youtubers, para streamers ou streameiros e para podcasters. Tamén para podcasteres e podcast en galego. Dito todo isto, para quenes esteades vendo este directo ou quenes vaiades a ver o vídeo YouTube ou mesmo quenes escoitedes en iVoox, Spotify ou Apple Podcast este audio, dicirvos iso, que se estades pensando en crear contido, en atoparedes moitísima axuda nesa canle de Discord, vale, que está aí para que vos unades e para que atopedes moita axuda. Twitch en galego, no Discord. Dito isto, imos dar paso ao noso convidado de hoxe. Hola, Fran. Non sei que pasaba, que lle tiven que dar eu a autoinviteime. Non sei. Benvido ás Conversas da Lobeira Today. Mestre, sindicalista, non é? E youtubeiro. Aí está. Bueno, aí arrancamos. Youtubeiro non sei eu, porque eu considero youtubeiro outra cousa. Por exemplo, non sei, Prado Rúa, Nubes Baixo Ti, O Gato Cósmico, esa xente é youtubeira, non? Eu penso que son creador de contidos, máis que youtubeiro. Se fose youtubeiro, tenía un Ferrari. Eu penso que, bueno, tampouco Prado Rúa, veixo eu con Ferrari, por pero, digo, eu penso que calquera que tenga contido para a rede YouTube ou para calquera rede, non, pues podese autodenominar youtubeiro ou youtubeiro. Imos primeiro de nada, imos coas tres preguntas bobas que fago sempre, vale? Primeiro de nada, vale. Se che gustan os chícharos. Comos. Non me gustan especialmente, pero comer comos. Cómelos, pero non te gustan, non? Bueno, estás aí no limpo, entón. Así como se fose un aperitivo de comer sós, como que non. Pero non sei, no medio de comida, pois non teño ningún problema. Despois, outra pregunta. Eres máis de praia ou de montaña? Non te escoitei ben. De montaña ou de? De supoño praia, que de mar. De praia ou de montaña? De praia. A ver, eu son da costa de Lugo, nacín en Fazouro, entón teño que dicir que son de praia. Ainda que me gusta tamén moito a montaña. De feito, agora abandonei un pouco polo tema este da COVID, pero teño feito moitísimas rutas de sendeirismo en Galicia, Asturias, pero considérome de praia. Vale, e a última. Eres máis de cidade ou de vila? Pois viví moitos anos nunha aldea, cerca estaba Foz, que é unha vila, e agora vivo en Lugo. Non sabería dicir se son de vila ou de cidade, simplemente adapto-me. Eu adapto-me ben a onde estou vivindo, entón agora mesmo diría que son de... Entón son de cidade. Eso está ben. O de adaptarse, refírome. A cidade non é que me chiste moito. Ben, contame un pouco, imos xa acabar aí a tope. Contame un pouco, quen é Pablo Rodríguez Vila? Pois Pablo Rodríguez Vila é, sobre todo, un docente de galego, de secundaria, ainda que a día de hoxe, pois, teño un pouco aparcado, porque estou desenvolvendo tarefas sindicais, concretamente na CIGA Ensino. E, ademais, pois, como ti dixías ao principio, pois son un pouco youtubeiro, logo, dicir youtubeiro. E iso, no meu tempo, axudo dar ao resto do profesorado que me fai preguntas. E ese é Pablo Rodríguez Vila.
En que momento te descubriches como dixeches, va, pois pues o meu é o ensino, o meu é facerme mestre e opositar e o funcionario? Pois mira, foi un pouco empurrado por miña nai, porque eu, a verdade é que cando acabei a carreira, o último que me apetecía era seguir estudando. Entón, miña nai, que tamén é, no seu caso, é mestra de... academia, unha preparadora, por ir, sabes? O típico de, vai, a ver que pasa, que nunca se sabe. E, efectivamente, fun por ir. A verdade é que tive moita sorte, que moi pouco, porque non me dera moito tempo. E isto foi, estou che falando do ano 2006. No 2006 tiven, como digo, moita sorte, entón puiden entrar nas listaxes de sustitución moi arriba, non aprobei a primeira, é moi difícil aprobar a primeira, de que hai xente que o consegue, non é o meu caso, entón, nada, desde o 2006 empecé a traballar, e xa digo, polo empurrón familiar de miña nai. Porque ti que estudiaste, Pablo? Pois estudei Filoloxía Galega en Santiago de Compostela. Ben, de non ter sido mestre, que che levaría a vida ter sido? É que, mira, é que non tiven tempo nin de pensalo, xa te digo, porque foi acabar a carreira, presentar unha oposición en xuño de 2006, e en setembro dese mesmo ano xa estaba traballando, entón non me deu tempo a outras cousas. O que si fixen, porque... Bueno, xa sabedes que houve unha crise aí sobre o 2010, 11, 12, por aí, no que traballei bastante menos, entón sí que facía outras cousas, que sei, fixen de guía de museo temporalmente, facía de... Unha cousa que lle chama moita atención á xente, que é fixen de cliente misterioso, indo visitar tendas e facéndome pasar por un cliente. É verdade que para vivir diso non dá, pero como ocio, porque... Okay, pagabanche as comidas que ibas a avaliar, pois a comida era gratis. Eu que sei, teño ido a McDonald's moitas veces, comías gratis. Estaba ben, pero para vivir non daba o tema este. Pagaban en especie, logo, non? Sí, efectivamente, pagabanche a comida que ibas a probar e pouco máis. Sí, pero é curioso iso, porque solo eran establecementos de comida ou... No, era de todo. Teño ido a Lacoste, probar roupa, teño ido a Mediamar comprar produtos de tecnoloxía, pero a onde máis ia era o McDonald's, porque o McDonald's debe ter un sistema montado de avaliación do persoal que teñen, era como unha vez ao mes, prácticamente. Hostia. E despois non me lembro se de máis sitios, pero principalmente era comida, tecnoloxía por Mediamar, roupa. É dicir, eras copartícipe dunha especie de auditoría, non? Efectivamente. Había empresas que as mensaxes poñía auditoría no Mediamar, non sei, era unha cousa parecida a iso, sí. Dime por que se manifesta esa faceta túa de sindicalista, ¿no? Que técnicamente é traballar para os demais. Pois por que se manifesta? Pois mira, isto teño que ir moi atrás, alo ano 2014, que fixen un grupo de Facebook, en principio o grupo de Facebook era simplemente para estar en contacto con xente que ia coñecendo nos centros de ensino, e que me daba rabia, porque sendo sustituto é moi habitual que esteas un mes nun lado, dous noutro, 15 días noutro, é dicir, vas así variando. Entón, dábame moita rabia, cando ia deses sitios que facía igual xente coñecida, incluso amizades, e íaste e sempre deixabas de ter contacto. Entón digo, va, vou facer un grupo, porque daquela o Facebook ainda non era, ou polo menos para min non era moi coñecida, digo, vou facer un grupo nesta rede social, e vou metendo aí a xente que vai coñecendo polos centros de ensino. Entón, claro, a xente empezou a unirse, porque daquela lembro que había un grupo de mestres, pero de secundaria non debía haber. Entón o profesorado empezou a unirse, e claro, empezaron a aparecer preguntas. E a mí daba moita rabia, porque como grupo fixareu, sentíame como un pouco responsable de que se a xente preguntaba, ninguén lle respondese. Entón,
eu que sei, vía preguntas que digo, va, pois vou investigar, porque igual tamén me interesaba a min, eu estaba empezando no ensino. Realmente, levaba xa uns anos, pero faltábame moito por aprender. De feito, aprendo día a día no tema este de sindical. É do que se trata. Sí, entón, nada, aí, a partir de aí, de empezar a ver preguntas e respondelas, pois, bueno, pois xa me preguntas depois por máis cousas destas, pero pouco a pouco pois foron aparecendo máis ideas que fun tendo, máis cousas que fun facendo, e vía que me gustaba polo simple feito de que a xente o agradece, é dicir, a mí é o que me enche, sabes, que contestarle a alguén e que che dea grazas para min xa é o mellor pagamento que se pode facer. Xa é o pago, non? Sí. Porque que é para ti, xa un pouco xa o contestaches, non? Pero que é para ti o mellor de ser sindicalista? O mellor de ser sindicalista. O mellor, repito, o sea, sen dúbida, pois cando faz algo pola xente, porque dache a posibilidade de axudar a xente que ven polo local do sindicato, a xente que te chama por teléfono, a xente que te manda correos electrónicos. Entón, hai veces que veñen incluso traernos algún agasallo, que non é necesario, no? Pero hai veces que te traen pois, a típica caixa de bombons, porque xaches algo por eles. Entón, agradeces, aínda que eu prefiro que simplemente se quede en moitas grazas, porque coas grazas xa o mesmo efecto, polo menos para min, que me traigan calquera cousa. É dicir, iso é o que máis me gusta do tema sindical. E despois tamén, lógicamente, dame a posibilidade de ir aos centros de ensino, de falar con moita xente, de coñecer a moita xente que antes non coñecía, lógicamente. E son as dúas cousas, digamos, máis bonitas do traballo sindical. E agora ven a contra. Cal é a peor parte de ser sindicalista? A peor parte de ser sindicalista, pois aguantar cousas e ler cousas, sobre todo nas redes sociais, nas que lees e dis, pero que terei que ver eu ou que terá que ver o sindicato con isto que estou lendo aquí? Iso é o peor, ou polo menos a mí é o que máis me afecta. Teño a sorte de que normalmente a xente non leo por aí cousas en concreto da miña persoa. Si que vexo cousas en contra do sindicato, que as podo chegar a entender, pero tampouco lle podes explicar a todo o mundo, mira, é que isto que estás dicindo, igual o sindicato resulta que non ten tanto que ver, igual é máis problema da administración, no noso caso da Consellería de Educación, e ti estás atacando a un sindicato que está solicitando exactamente o mesmo que ti queres. O que pasa é que hai veces que nos fan caso, e outras que é máis difícil. Entón, iso digamos que é o peor. O sea, sempre atoparás algún comentario de alguén que sexa é para que serven os sindicatos. O sea, sempre. Os haters, non? Os haters do sindicalismo. ¿No? Efectivamente. Hai haters de sindicatos en concreto. É dicir, hai haters da FIGA, hai haters de comisións, é dicir, todos de ANPE, é dicir, todos teñen haters. Que para mí é xente que se aburre moito, máis que haters, son xente que se aburre. Os sen vida que chama Orgullo Galego os trolls, ¿no? Os que entran a reventar aí. Sí, sí, pero aí é o que hai que facer, e aquí tamén lhes chamamos trolls de feito, o que hai que facer é darles de comer, para que se sintan peor ainda, é dicir, pasar, pero darles importancia, non borrarles os comentarios, deixarlos aí, para que... No, no, eu dende logo nas miñas redes hai pouco haterismo, na Lobeira Today, ainda. Pero non quere dicir isto que non vai a vir máis, non? Pero eu non teño por norma borrar ningún comentario. O mellor sí que silencio a unha canle en concreto, porque non me interesa recibir comentarios, nin ver os seus comentarios en redes, non? Pero iso non quere dicir que o resto non sigan vendo eses comentarios, non? Iso está aí e queda aí. Eu non penso borrar nada. No, no sindicato facemos igual, non borramos nada. Eu no meu grupo sí que borro cousas, porque o grupo ten as normas moi claras, hai xente que me ten chamado censurador e todo e tal, pero iso dame exactamente igual. É dicir,
No grupo hai unhas regras, que quere cumprir ben, e que non, que se vai a outros grupos, que hai moitos por aí adiante. Sí, como dixen eu hai tempo, no, a miña casa a berrarme, no. Efectivamente, efectivamente. Hai moita xente que non ten en conta iso, que o grupo, aínda que lles pareza raro, é meu e das persoas que o moderan. É o que hai. E as normas son para todo o mundo. Que nas queira cumprir é benvido, e que non, pois ten aí a porta. Mira unha cousa, cando che agroma, no, despois de todo este período, no, de este periplo de opositar, de sair mestre, todas as sustitucións, todas as historias, despois vaste sindicalista, como che ven á cabeza comezar a crear contido para a rede social YouTube? Pois mira, como che dicía antes, primeiro creei o grupo de Facebook, non? Entón chegou un momento a partir de que o grupo tiña, pois, non sei, ponlle, cando pasou de 5.000 membros ou así, se volvía moi difícil de manexar. Entón, había moita xente que se queixaba de que era moi difícil atopar a información, entón digo, porra que se me corra algo. E o que se me ocorreu nun primeiro momento foi crear unha canle de Telegram. Nesa canle de Telegram, aí só escribo eu, e só envío información que eu personalmente considero importante e que lle vai ser útil ao profesorado. Entón, ese grupo creeino, tamén ten moitos membros, digamos, información, só información. Despois, co paso do tempo, pasou outra vez o mesmo. É dicir, o grupo seguiu medrando, xa pasou dos 10.000 membros, inventamos un sistema de fíos que nos copiaron outros grupos por aí, que hai por aí, e chegou un momento no que dixen, porque claro, eu facía tutoriais xa en PDF. É dicir, eu teño feito tutoriais en PDF de inscripción nas oposicións. Que non vexas o que era un tutorial en PDF para escribirse nas oposicións. Eran como 20 ou 30 follas. E lembro un ano, isto foi no 2017, que fixen o tutorial en PDF e deixei na sala de profesores, sin que se ninguén se enterara, por certo, foi no Vilar Ponte de Viveiro. Deixei na sala de profesores como que alguén fixera un tutorial en PDF de inscripción nas oposicións. E o vídeo de xente eu collía, eu miraba, lle facían copias. Entón digo, pois non sei, a xente debe precisar que lle axuden estas cousas. Entón empecé a facer tamén, pois, tutoriais en PDF do concurso de traslados, bueno, tutoriais en PDF. Pero claro, facer un tutorial en PDF leva moitísimo tempo. E un día, tamén pensando en como mellorar e axudar máis xente, pois digo, joder, ese probo en vídeo, a ver que sae de aquí. E fixen primeiro uns tutoriais, os primeiros que teño na canle penso que son de como, porque no grupo preguntaba moita xente como se facía para ter o correo electrónico da Xunta para podértelo no móvil, porque é un pouco complicado. Entón eu tiño no móvil a través de Gmail, eu tiño todo redirixido, tiña aí un Cristo feito para que me chegara todo no móvil e poder contestar no móvil. Entón fixen un vídeo de como se configuraba. É verdade que o vídeo, a ver, eu nunca fixera un vídeo en YouTube, estaba intentando buscarlo aquí, pero non estou ordenado agora por... Bueno, é igual. Foi dos primeiros. Entón, espera que agora xa me diz. Vale. Entón, nada, como vin que a xente veu eses, pois despois empecé e penso que fixen o CADP en vídeo. Bueno, o CADP, estou falando aquí como se tal. O CADP é o concurso de destino, do profesorado, de servir en destino. Despois fixen o do concurso tamén de destinos para de funcionarios de carreira, en vez de sustitutos. É dicir, fun facendo así, e vin que a xente que gustaba, e foi así como empecé a facer vídeos. É dicir, co objetivo de que a xente de axudase dunha maneira que me parecía máis clara. É dicir, primeiro pareceu-me claro o Facebook, despois o Facebook pareceu-me máis lioso, pasei ao Telegram, despois o Telegram pareceu-me máis lioso, pasei a YouTube, pero que tan agora. Mira, porque estaba escribindo un pouco para non esquecerme de cousas, non? E lembraba, coido, corríxeme se me equivoco, pero coido que foi o pasado verán, este último verán, pasado verán, sí. Ti contactasme un Pablo Rodríguez Vila, que pasaba moi pouquiño dos 500 suscripcións na canle, contactábame e dicíame, oh, es que eu teño esta canle aquí,
e molábame tal para a túa lista, non sei que, e algún día chegar a ser grande e tal. Como ves todo isto dende a túa posición actual, que estás no top 10 das canles de YouTube en galego? Pues mira, eu sinceramente, Fran, teño outro recordo. Porque eu creo que me mandaras ti unha mensaxe preguntándome se tiña canle de YouTube e mandarasmo polo Twitter, creo. Se tiña canle de YouTube. Eu dixerache que sí, non sabía, daquela non sabía nin o que facías, ni sí que vira algunha entrevista túa, creo que sí que vira. Pero non sabía que facías o da canle, tal. Entón, eu cando vin a pregunta, eu lembro que dixera isto, porque quería saber isto, tal. Pois explicarasme que era para a lista, tal, e digo, como se ve agora de... Pois, a ver, vai soar un pouco raro, pero non é que o esperase, pero a ver, non, eu teño un grupo de 17.000 persoas de Facebook. Entón, eu sabía que, a ver, no grupo, a xente penso que está contenta co grupo, preguntan moitísimas cousas, preguntan a mí por privado, entón, eu sabía que se facía... A ver, tiña tamén a experiencia da canle de Telegram, é dicir, fixen a canle de Telegram, tamén ten 5.000 e pico persoas aí. Entón, claro, eu sabía que se facía unha canle de YouTube, pois probablemente a xente se unise a ver os vídeos, porque non? Que igual non me esperaba que me levase tan rápido, igual que non me espero, por exemplo, agora que estou, a xente xa empeza a saber que o día 28 vou facer un directo sobre oposicións, non pensei tampouco que poñelo no meu grupo, como poño sempre todo, que subise, non sei, nesta semana creo que debemos unir máis de 200 persoas á canle. Entón, non sei, non é que esperase, tampouco me sorprende. É dicir, se é un grupo de 2.000 persoas e teño unha canle de repente de YouTube de 5.000 e pico ou de 4.000 e pico, os que sexan, pois diría, hostia, que está pasando? Pero eu penso que me axuda a ter os grupos eses, non? Sen os grupos, pois non... Non teria tanta xente aí, supoño. Pero bueno, tamén o grupo ao principio, 5.000 persoas, e agora ten 17.000. É dicir, é o boca a boca. Isto funciona polo boca a boca. A xente pasa seu... Digo, o fío disto, vouches facer unha pregunta que nos lanzou Jonathan Perestau. Sí. E díxome, eu quero saber... E ven moi o río, porque estábamos falando de sindicalismo, de mestres, de tal. Entón, eu quero saber cal é o truco para ter máis membros en calquera das túas redes sociais que a suma de todos os seguidores de todos os sindicatos. Joder, coa pregunta. Cal é o truco? A ver... A mí non me parece tampouco tan sorprendente que eu teña máis... É que non sei como chamar, a mí me parece máis xente máis que seguidores, non considero que seguidores. Non me sorprende que eu teña máis xente que os sindicatos, porque, lóxicamente, alguén que estea afiliado á CIGA e estea na página de Facebook da CIGA, pois seguramente non estea na página de Facebook de Comisión ou de AMPE ou de UGT. É o que me parece máis lógico, non? Ou sí, haberá xente que está en todas as páxinas, non sei, pero claro, eu... No meu caso, non faigo distincións por sindicatos na información. A ver, é lógico, eu traballo na CIGA e a xente ten que entender que cando poño un enlace que preciso enlazar a un sindicato, pois que enlace a CIGA, porque simplemente sei onde están as ligazóns, se é máis cómodo, é máis rápido. Pero eu teño posto no meu grupo información de AMPE, de comisións, de UGT, é dicir, eu todo o que vou vendo, vou non poñendo, porque eu levo no sindicato un ano, Entón, ti eres desas persoas que están na CIGA, en AMPE, en comisións, etc., non? Non, porque o curioso é que os sindicatos veñen ao meu grupo publicar a información. Entón, non me vai mal testar nos seus grupos, porque hai xente que se dedica, os sindicatos teñen persoas que levarán o tema das redes sociais e publican as súas noticias nos grupos que hai de Facebook de profesorado. Entón, claro, a mí non me fai falta estar nas súas páxinas. De feito, eu, lóxicamente, estou na páxina da CIGA nada máis. De feito, tamén son quen leva temas relacionados con publicar cousas no Facebook da CIGA, nas redes, etc. Dicíanos tamén, e esta é a parte troll da pregunta, dicíanos tamén, Jonathan, que
en consecuencia a esa pregunta, ¿no? ¿Se crees que os sindicatos serven de pouco? Joder. A ver, iso é o que che comentaba antes. Sempre hai, a ver, alguén que diga que os sindicatos non serven para nada, que onde están os sindicatos, que non sei que. Pero vamos a ver, no meu caso, a min os sindicatos servenme porque eu, para dar a información que transmito nos me, nas miñas redes sociais, de onde collo as fontes é dos sindicatos. É dicir, se os sindicatos non teria esta información, ou moita da información que publico. E despois, para que serven tamén os sindicatos? A min, diariamente, chéganme moitísimas preguntas de moita xente, tanto por mes. A ver, eu non sei se é un defecto ou unha virtude, pero eu teño aberto para que a xente me pregunte. Na miña página web teñen acceso a WhatsApp, a correo electrónico, a Messenger. Entón, recibo diariamente moitas preguntas, vale? Desas preguntas, hai moitísimas, moitísimas que eu, por mí mesmo, son incapaz de resolver. A ver, preguntas sobre o que sei, sobre oposicións, concursos de traslado, respondo o que queiras. Pero se tes un problema real nun centro de ensino, é dicir, un problema que te afecte, eu non che vou poder resolver. Entón, eu moitas veces teño derivado a xente que cando me preguntan, iso sí que o faigo así, cando alguén me pregunta nas miñas redes sociais, eu non son a ciga. Eu iso teño moi claro. Hai xente que non o ten tan claro. Para min, cando alguén me pregunta algo nas miñas redes sociais, eu só contesto como Pablo. Entón, cando hai algo que non dou resolto, eu que lle digo a esa persoa é, mira, eu no teu caso, o que faría sería poñerme en contacto cun sindicato. Hai moitas persoas que me preguntan, ti que sindicato me recomendas? Pois aí sí que digo, lógicamente, eu recomendo a CIGA, obviamente, porque traballo, ou sea, traballo na CIGA, entón vou che recomendar a CIGA, lógicamente. Pero, é dicir, entón, para que serven os sindicatos? Pois para resolver moitos problemas, ou sea, moitísimos. É que a xente non se imagina, eu recomendo, igual que todo o mundo debería pasar pola dirección dun centro de ensino, todo o mundo debería pasar polo sindicalismo. É ver o que se traballa. É a xente que chama diariamente un sindicato. É que ver polo sindicato. Para que así poidan dicir realmente que sí que valen. É dicir, valen. Igual non son eu a persoa máis adecuada para dicilo porque traballo nun. Pero eu, xa digo, levo axudando o profesorado desde 2014, e no sindicato levo un ano. Estou vendo todo o sindicato agora de dentro como unha novidade para mí. Eu vexo que serven para moitísimas cousas. É dicir, nun sindicato tes unha asesoría xurídica que non tes, se me preguntas a min. Eu non son abogado. Entón, claro, hai moitas cousas que teñen que resolver e só van poder os sindicatos. E os sindicatos teñen contactos coa consellería, poden chamar e dicir, serve. Traballas. Eu teño traballas, que... Sí. Xa sei que a xente ten outra concepción de que és un liberado e vives como... Bueno, pois vive pasado unha semana comigo, a veces é tan vagante, tan vago un liberado sindical. A ver si non rematan volcando a mesa e dicindo, mira, no, Mira unha cousa, tamén nesta última edición de Certame Youtubeiras tens de gañar o premio público. Sí. Contame, como te sentiste con todo isto? Pois raro, porque no, iso sí que non o esperaba. Porque eu, a ver, eu sabía, eu era consciente que ainda non sei a día de hoxe, por favor, se o está vendo a persoa que nominou o vídeo, que mo diga, porque a día de hoxe non teño nin idea ainda de que me propuxo o vídeo. Pero bueno, iso sí que me sorprendeu, porque eu sabía que ao estar nominado, se o poño no grupo de con tanta xente, pois probablemente podría quedar bastante arriba, incluso pois gañar, como pasou, pero que non o fixen, é dicir, non o publiquei nas miñas redes sociais, ou sea, ni no grupo, ni no Telegram, non o publiquei en ningún lado. O único que facía era, cando alguén me preguntaba algo, pois me mandaba un Messenger ou un WhatsApp ou o que fose, se queres botarme aquí, que estou participando nun curso, pero claro, ao facer iso, a xente debe me tomar como, mira, este leva aquí non sei canto tempo axudándonos, pois vamos a axudar. Entón, a xente empezou a compartilo, eu vi hoy por aí, porque claro, ao ter o grupo, moita xente mandame petición de amistade a miña rede social persoal. Eu acepto. Acepto a todo o mundo. Entón, empecé a ver que a xente compartía o rollo, tal, e digo, joder, pois igual ata baño, porque se está compartindo todo o mundo as mensaxes que eu mando de xeito privado,
E nada, sí que me pillou por sorpresa, sobre todo cando vin que un do, bueno, que dous dos que participaban, con todos os meus respectos para os demais, pero un era Mario, de Olaxón Mario, que eu penso que se quixese tamén quedaría de primeiro ou máis para arriba do primeiro, se poidese. E despois tamén a familia esta de Santiago, a familia Vázquez TV, que teñen, penso que 20 e pico mil membros no seu Facebook, e partindo nas súas redes sociais. Entón, nunca pensei que eu poidase quedar por riba deles. Entón, pois sí, sorprendido realmente de ter gañado ou de ter tido ese recoñecemento. Para que quede claro, contalle á xente que é o que fixeches con ese premio. Pois o premio, como era algo que eu non me esperaba, nin cría que iba a gañar, cando publiquei na... porque no meu Facebook persoal sí que o publiquei. E aí, a primeira publicación que fixen, poñía simplemente que estaba participando nunha votación para un premio que me votasen. Pero aos 5 minutos pensei, va, vou donalo. O sea, por sorte non preciso o diñeiro do premio, sí que me... precisaba máis o recoñecemento, que a xente soubese pois, que hai alguén que se dedica a axudar ao profesorado, que ten unha... E eu con iso xa me conformaba. Entón, decidín donalo a unha asociación. Contatei con unha asociación que, ademais, que tiña toda a súa páxina web en castelán. E digo, vou aproveitar para facerles un pouco de unha pouca de chantaxe. Entón, dixenlles que lles doaba o premio. E se a cambio, pois, podían poñer a web en galego, que é unha pena que non a tivesen en galego. E nada, dixéronme que sí. De feito, van contar ca miña axuda para traducir a páxina. Qué guay. E nada, estou esperando que me contacten para facelo, xa que finalmente se lembran. Ay, hombre, yo. ¿Cómo llega a poder sortear un salto falante, como fixeche aí atrás? Que está todo o mundo tolo co salto falante que sorteaste. Repite, Fran, que te Digo, perdí. ¿cómo chegache a poder sortear un salto falante? Ah, pois mira, moi sinxelo. A ver, eu son consciente de que a canle de YouTube ten moitas limitacións, é dicir, eu teño un público moi restringido, entón vai chegar un momento no que me quede sin vídeos ou sin ideas, porque é lógico, é dicir, é certo que eu podo refacer, por exemplo, os tutoriais que faigo sobre o concurso da CADP, podo refacelos cada ano, e podo seguir publicando contido cada ano, pero claro, non me gustaría que a canle fose só iso, entón quería introducir máis cousas. E unha das cousas que se me ocorreu foi, como a xente estaba preguntando precisamente nas redes sociais moito sobre os altofalantes, porque claro, tiñan problemas ao dar clases con máscara, pois imagínate. Entón, estaban preguntando moito sobre os amplificadores de son. Eu vino no grupo e buceei por internet a ver que era iso, que non sabía o que era un amplificador de son. E topei curiosamente unha empresa que ten unha sede aquí en Coruña. Entón, escribíles, mira, teño unha canle de YouTube, de Qué guay. profesorado, igual vos interesa que, pois, se me mandades uns altofalantes, pois podo facer un vídeo sobre eles nun centro de ensino, pido permiso na consellería, e se mo dan, pois vou, e se non, fago desde a casa. E preguntéis tamén se non lles importaba que quedase con eles e poder sortealos, dixéronme que sen problema, e foi o que fixen. E curiosamente, ese vídeo que foi dos que hai na canle, o que máis me custou facer, o que máis tempo me levou, no que máis diñeiro investín, porque tiven que comprar cousas que non tiñen un vídeo fora da casa, lógicamente. Tiven que solicitar axuda de meu irmán, concretamente, para que me gravase. E foi o único vídeo no que houbo o primeiro comentario que foi un hater, pero duramente. En plan, mira este nun centro público facendo publicidade dunha empresa privada, non sei, pero que me estás contando se eu non estou facendo publicidade da empresa, nin me dixo sequera que puxera o seu logo, que eu puxen o logo da empresa no vídeo
por respeto á empresa, é dicir, estás me regalando uns altofalantes para que a xente poida optar a eles, pois que menos que poñercho logo por aí nunha esquiniña, que tampouco paga toda a pantalla, a veces. Pois nada, que como facía iso, que non sei que, joder, a ver, estou no facendo porque é para vos, o sea, vai ser para vos, vou no sortear, non me vou quedar con el, non me están pagando. É dicir, entón decidín, fixen outro máis, porque xa tiña o produto dun presentador, bueno, un rollo que pasa diapositivas, e tiña outro que iría ser, eu penso que iría estar moi ben, que era unha cámara de documentos que estaba a 200 de euros, que tamén pagaban, e dixenlles que non, porque paso de... Eu non quero ter dores de cabeza pola calle, vamos, non conto menos. No, hombre, isto está claro. Entón, nada, é o que hai. Escoitelle a algunha xente de canles de YouTube que teñen a canle monetizadas, vale? Porque non, ainda que a xente pense o contrario, non hai unha soa canle monetizada en galego, hai varias, vale? E nin sequera a que vai por aí dicindo que é a única monetizada, é a primeira que monetizou no YouTube, pero que para a merda que paga o YouTube, non, perdoando a linguaxe, que estaban a baraxar desmonetizada. Pensas ti o mesmo? A ver, eu teño a miña canle monetizada, para que non sei o que entende a xente por monetizada. É dicir, monetizada é que por vídeo podes gañar un euro, se chegas a él. É dicir, entón, falar de monetización de YouTube, polo menos no meu caso, ou nos casos que eu podo coñecer de youtuberos galego, a mín pareceme ridículo. É dicir, se alguén pensa que, home, eu, a ver, estou falando dos que vexo na tua lista, non sei o que poden ingresar, non sei o que pode ingresar Brais Doval, non sei Brais Doval cantas vistas ten, pero extrañame que sexa unha cantidade que poida considerar que monetizo a canle de YouTube. Non sei, eu teño aí monetizada porque investí moito nela, é dicir, eu comprei moitísimas cousas para poder facer os vídeos, cámaras, micrófonos, tal, e mira, se daí poido sacar algo, que o que saca son... Eu penso que cando chegas a 70 euros, penso que YouTube che paga, pois eu levo un ingreso. Bueno, xa non está mal. É dicir, levo un. E agora tamén o que fixen, como moita xente, xa me están empezando a preguntar do directo este de oposicións, tamén moita xente me dice, teño que pagarche un café, tal, pues, non vos preocupades que me vais pagar o café. E entón o que fixen foi activei onte precisamente a opción esta de membros da CIGA, de membros da CIGA, de unirse en YouTube. Sí, en YouTube. É dicir, YouTube está se convertindo un pouco en Twitch tamén. Pero eu penso que máis ben ao revés. Twitch está se convertindo en YouTube, porque a opción esta de YouTube apareceume cando pasei 2000. Cando pasei 2000 xa me aparecía a posibilidade de membros. E pareceme útil, sobre todo no meu caso, para os directos. Porque se hai xente que quere preguntar algo, xa no último directo me costou seguir o chat, entón digo, mira, se alguén ten unha pregunta que quera facela e teña urxencia, pois que pague un euro, que a faiga, que a vou ver. Porque, claro, esas velas porque sai unha icona aí rara, sei que ainda non o provei, xa que activei no ante, entón non sei moi ben tampouco como vai. Digo, para romper un pouco o ritmo que levamos, ¿no? Se tiveses oportunidade de viaxar no tempo, para atrás, para diante, dame mesmo, ¿Con quién perderías 2 o 3 horas falando? Buf. Se pudiese volver atrás, más bien atrás, porque claro, para hablar con alguien, no sé, yo creo que volvería al centro de ensino do que tengo mejor recuerdo. No sé si estaba que yo diga aquí, pero sí que volvería. Volvería a Oies Vilar Ponte de Viveiro. Votaría horas, ainda que igual sorprende o que vou dicir, votaría horas falando co alumnado dese centro.
non co profesorado, que tamén, pero sobre todo co alumnado do IES Vilar Ponte de Viveiro. Teño moi bo recordo do alumnado dese centro. Digo, como leva a túa parexa todo o tempo que lle dedicas ás redes sociais? A ver, é que iso leva a engano tamén. É que non... A ver, eu o tempo que lle dedico, por exemplo, aos vídeos é de noite. Cando ela se deita e cando o neno se pon a dormir, porque claro, o resto do día con neno, o meu neno é moi activo. Entón é imposible gravar porque se escoita a súa voz. Entón fago de noite. O tema é que dos vídeos. Penso que o... Non sei, nunca me protestou ni me dixo nada, porque é a vez que me gusta. Entón, lóxicamente, apóiame. Penso que está vendo agora este vídeo, igual despois me di algo, non o sei. Ben, agora chega o minuto do autospam. Entón, agora vou che deixar un minuto, máis ou menos, vale, non teño tampouco un cronómetro aquí para medirlo, pero para que lle digas a xente que nos está vendo ou que nos está escoitando, porque isto vai sair en podcast e vai sair no YouTube brevemente, o sea, en breve tempo, que lle digas a xente quen eres, cales son as túas redes, como poden facer para seguirte, etc. Vale, vaime sobrar un minuto, Fran, porque agora estou lle dando os shorts de YouTube, entón en 15 segundos xa son capaz de dicir case todo. Pois dai. Mira, a ver, eu son unha persoa que axuda ao profesorado, entón se és profesor, se és mestre, podes unirte ás miñas redes sociais, que se resumen na páxina web profesoradogalicia.com. Aí entrades, tedes acceso a todos os grupos, a canle informativa de Telegram, os vídeos de YouTube. E nada, invítovos a todos os que desexedes, se sodes profesores, lógicamente, se non sodes e queredes unirvos por apoiar a miña canle, pois tamén. E xa está. Foron un pouco máis de 15 segundos, un pouco máis. Bueno, home, perdón, Xo. Noméame unha ou máis canles de YouTube, das pouco coñecidas, as moi coñecidas xa estamos aí. Das pouco coñecidas que che sorprendera no último mes. No último mes, pois no último mes coñecín a... non sei que pombo, Brais Pombo, pode ser? No, Moisés Pombo. Moisés Pombo, iso, perdón. Pois coñecín a Moisés Pombo que, bueno, viña algún vídeo e gustoume, pero eu son moi fan de canles de YouTube en galego, son moi fan de Lara Enxeta, porque me encanta esa muller, e son moi fan tamén do Andy o estadounidense que fala galego. Que andaba, hai un cacho, andaba por aquí no directo. Non sei. Andy, no, que mira quen fala galego, sí. Efectivamente. E xa de paso, dime tamén unha canción en galego que te axude a relaxarte dun día estresante de traballo. Unha canción en galego, pois mira, non che son moito de escoitar música, nin en galego, nin en inglés, nin en castelán, nin en chino. O sea, non son moito de música. O que teño, digo xo que teño usado moito cando di clases aquí na escola de idioma, usaba moito vídeos de Nao. Gustábame o rock de Nao. Non me acordo agora do título dunha canción que me gustaba moito. Nao, algo da liberdade, pode ser, non me lembro, pero sí, as cancións de Nao, diría eu. Tendo en conta que non... Sí, tendo en conta que non escoito moita música. Vamos a ir logo cunha versión para o YouTube. Neste momento comenzará o vídeo dunha das cancións que máis me molan a mí de Nao. Que carallo, vamos a poñer cultura, creo. Tocache dos de fora, non os rejateas. Rimas incendiarias, non pirómanas. Toma xa, leis autoritarias, sociedade autómata. Cultura de base, deixa que arrase, wow. Castelo rimando nunha base. Sube isto a tope, que vas ver. Son da rúa rimando co Jasper. Buscábamos forza pola beira. Viñeron hasta en xugueiras. Cada un conta según vai a feira. E o que nos conta o goberno xa cheira. Hoxe danzamos na calor. Erguendo xuntas unha voz. Dunha cultura. Wow.
cultura, crítica, política, orgullo propio, autoestima, irmandade. Cultura alegre na man y cantaremos las festas de Galiza. ¡Queremos galego! A poetisa que tatúa con sus versos. Non coñezo mayor patria co teu nome. O teatro que fai mofada a súa corte. Alexandre Bóveda enfrontando a súa morte. Una cultura moitos anos perseguida. Busca con los beizos novos que lle devolvan a vida. A música unha ferramenta para darlle saída. Xa, mandarche unha mensaxe, creo, de Néstor Rego, que pasa que me xas que era un pouco difícil, sí. Pero non sei, parecíame, non sei, el parecíame interesante, e tamén la Ranxeta. A verá que falar con la Ranxeta, logo. Eu traería a la Ranxeta, sen dúbida, ben, imos outra vez co tema YouTube, vale? Directos en YouTube, xa vexo cos fas, que estás moi metido aí a saco, outro día asistín a un de probas, vale? Sí. Tens que asistir a un dos de verdade, que iso era de probas, iso non valía para nada. Ainda que entendo perfectamente que asistir a un directo meu, sen ser docente, claro, é bastante complicado. É que o meu problema co teu contido é ese, que ainda non me plantexei dar un paso á docencia. Entonces... Entendo perfectamente. Agardo que sí. É igual, supoño que verías os vídeos estes que fixeron... Ai, quen foi? O Gato Cósmico... É Moisés Pombo, que fixeron o vídeo este das súas canles preferidas. Da tier list. Sí, eu seguín repudiado nos súas, porque claro, é normal, entendo perfectamente. É unha de Moisés, doume máis que na do Jato. Na do Jato chamoume un clásico do YouTube, pero na de Moisés puxoume en meh. Entón, o meu corazón quedou partido aí. Pero bueno, directos en YouTube xa os faz, e ben, teño entendido, porque algo vi. Plantexaxete en algún momento ou plantexaste a futuro dar o paso a Twitch ou aínda non? A ver, é que eu non sei por que está tan de moda o Twitch, nin sei que me podería dar Twitch que non teña xa en YouTube, é dicir, non acabo de entendelo. A ver, xa sei o caso de, por exemplo, Orgullo, O beneficio de Twitch con respecto a YouTube é que acadar as mesmas premisas de poder ter
seguidores, suscriptores, gañar cartos, mesmo ter moita máis interacción coa xente, mesmo poder transmitir dende o móvil é moito máis doado dende o Twitch que dende o YouTube, porque en YouTube eu teño que chegar a 1000 suscripcións para ter todo iso, e en Twitch, dende o momento cero, con un suscriptor, con un seguidor, perdón, porque as suscripcións veñen despois, con un seguidor xa podo transmitir dende o móvil. Entón, para a xente que está empezando, é moito máis amigable. Sí, vale, entendo que sexa máis doado, pero claro, tamén hai que ver que tipo de audiencia podes ter. A ver, que claro, estou falando sen saber moito, eh? No, claro, hai que saber... É que logo ven a contra. O ser máis doado, facer todo iso, hai moito máis contido sen filtrar. Porque no YouTube, que é máis difícil facer todo iso, hai que cuidar o contido, hai que ter... hai que filtrar moito máis. Non podes ter momentos de 5 ou 6 minutos sen decir nada mirando a cámara porque estás arranxando algo no directo, etcétera, etcétera, porque peta, todo é vai ser o carallo. Sen embargo, no Twitch, iso vese normal. O no Twitch ter, eu que sei, 8 tipos de media vendo o teu directo é a hostia. Sen embargo, para un youtuber, esas cifras son como poucas. Xa, eu máis ben estaba pensando na audiencia, é dicir, nos usuarios que hai en Twitch. É dicir, eu no meu caso, eu penso que teria que mandar a todo o profesorado para Twitch, porque non creo eu que haxa moito profesorado en Twitch, non sei, a min, é a miña opinión, pareceme unha rede social máis pa xente nova, igual me equivoco, non sei. Asombrarías, porque, sin ir máis longe, a profa, Pilar Ponte, está en Twitch. Pois nada, teré que pensalo. No, digo, ela non sube contido a Twitch, pero sí que é unha gran consumidora de Twitch, porque máis que nada Twitch estás a converter na tele 2.0, no? No que a xente quere ver e que a TVG non oferta. Xa, a ver, eu teño conta en Twitch tamén, de feito a falta de unha teño dúas, porque tiña unha cun nome que non sei porque me aparecía desa maneira e fixen onte precisamente tamén outra. E puxen, sí, puxen a miña foto da miña canle e tal, pero en principio non teño pensado pasarme a Twitch. Eu estou contento en YouTube, funcioname en YouTube, nos directos hai máis de 8 persoas, gracias a Deus, porque entón sí que o traballo que dá un directo para 8 persoas, pois igual non pensaba. E despois, sí que, a ver, fixen o Twitch, fíxeno porque... Eu cada ano intento introducir unha cousa nova, non? Entón, un ano foi o Facebook, outro foi o Telegram, outro foi o Twitter, que xa aborrei, porque Twitter, a verdade, é que para a miña función non me axudaba moito. Entón, o ano que ven, isto é avanzar moito, espero que despois non vou ten en cara, xa ao final non faigo, pero a ver, teño pensado igual facer menos vídeos. Porque claro, eu que dicía antes, xa se me acaba un pouco o repertorio. Entón, igual, facer menos vídeos dos que publico case todas as semanas e pasar a facer as fins de semana un directo. Entón, aí é onde teño que barallar, se facelo en Twitch, joder, como é? En Twitch ou facelo en YouTube. Eu, a día de hoxe, faría en YouTube. Porque a min, dos motivos que dixaches antes, por exemplo, o de facer o directo do móvil, eu non os fago nunca desde o móvil, e penso que xa os podría facer en YouTube. O tema que sexa máis doado gañar cartos en Twitch, pois é que me dá exactamente igual. Xa o dixen antes, o sea, por moito que gañes co YouTube que facemos aquí ou co Twitch, eu non vexo que podes dicir que estás monetizando. Non sei, podes dicir que estás... tendo aí uns euros a maiores que non terías se non os fixases, pero de aí a falar de monetización, igual me equivoco e resulta que en Twitch hai xente que está en galego gañando billonadas. Non o sei tampouco. Eu sei que a canle máis seguida, por exemplo, un galego pasa 2.200 seguidores e non sei cantos suscriptores terá, pero cada suscripción son 2,50, creo, 2,50 euros. 10 suscripción son 25 euriños.
Sí, pero eu non sei, a min aínda que fose así, eu non falaría de monetización, é dicir, de monetización pode falar o tipo este que eu estou escandalizado con isto. Eu outro día, a ver, hai aquí un veciño meu que é un youtuber moi famoso, que se chama Xocas, que seguro que o coñeces, que é de Abadín, vale. Eu vi outro día un vídeo, o primeiro vídeo que vi del, que era ensinando a súa casa, por chamarlle algo, vale, ensinaba a súa casa. Só falaba de fumar porros e do coche mal ordenado que tiña a casa. E ese tipo, a xente, pagoulle unha multa de Facenda. Entón, non sei, eu esas cousas non entendo. Entón, ese tipo sí que pode falar de monetización, o sea, porque ten, non sei como chamarlle os que ven esas cousas. Eu vino, vale, pero ten xente que lle pagou 2.500 euros unha multa. Iso sí que podes falar de monetización. Sí, Incluso eu pero son eu curiosamente, o que te ríes da xente. Estás rindo da xente. pero curiosamente, este tipo ten monetizada a canle, pero, o sea, gaña cartas coa canle, pero non en galego, ¿eh? Xa, por iso digo Sin que... embargo, están todos os streamers galegos facendo videoreaccións ao contido de Os Xocas. Sí, pois está... Estamos nas mesmas. Non sei. Eu Estes días apareceu polas redes, bueno, estes días, estas semanas, apareceu unha nova canle aquí no Instagram que se chama Galego para Boomers. Non sei se a coñeces, é un proxecto de Noemí. non coñezo, pero non me gusta nada esa palabra. A Bueno, palabra é que non me gusta nada. explícoche. Boomer ven a ser como desactualizado, ¿vale? Sí, anticuado. Sí, coño. Aparte suaviña, o significado suaviño de boomer é desactualizado, anticuado. ¿En que te sintes ti un boomer? ¿En qué me siento un boomer? Non sei, eu non me sinto boomer. Non me sinto anticuado, aínda que houbo que nas redes sociais me chamou boomer. Lle chamou boomer ao profesorado. Pero non me considero anticuado para nada. É dicir, non sei, eu non son, como docente, non son o típico que chega, abre os libros, páxina tal, e poñeme aquí a cantar a Mari Morena. Non, eu son de outra maneira, eu Hombre. faigo xogos, cousas que lles gusto ao alumnado, é dicir, non me considero boomer nin de coña. E se teño que pensar algo no que sexa boomer, pois igual nos meus paseos de pola mañá, para que vexas antes deste directo, fun dar un paseo en plan avó, é dicir, eu dou clase de paseos en plan avó, e fun co meu móvil sacándolle fotos a todas as cousas que tirou o vento, é dicir, sí, aí sí que son boomer nos meus paseos de persoa maior, e miro obras, ou sea, podo pasar unha hora mirando unha obra, sí, nesas cousas. Pero, e o que presta, eh? E o que presta A mí préstame moito. apoiarse aí e ver a xente traballar, eh? Efectivamente. Ben, agora vouche facer o resto de preguntiñas que chegaron da xente, algunhas xa as coñecías, vale, xa estás preparado, atrevido. Temos unha de Concepción Seijas Cela que dicía que onde te sintes máis a gusto, no traballo de agora como sindicalista ou de docente de secundaria? Pois mira, a ver, síntome cómodo nas dúas, lóxicamente, porque son as dúas cousas. Aínda que este agora liberado, non deixo de ser docente. Iso nunca deixes de selo. Pero agora mesmo estou moi moi cómodo, porque eu hai 2 anos que non era liberado sindical, tiña o meu traballo no centro de ensino, pero é que seguía facendo, o sea, seguía facendo traballo nas redes sociais, seguía axudando a xente. Entón agora digamos que é como se só teño un traballo xa. O sea, xa só me dedico a isto. Entón, digamos que estou, aínda que a xente pode pensar que é o contrario, que agora estou máis a tope, para min estou máis liberado, porque non teño a parte do ensino, Sí, da de docencia. preparar as clases, ¿no? Y todo esto. Efectivamente. Que parece que no, ninguén se da cuenta de eso, pero ás veces preparar unha clase leva o doble de tiempo que dala, o triple. É que, mira, vouche contar aquí un segredo. O noso horario, a xente pensa que é de 23 horas, que 23 horas son as nosas horas de permanencia no centro.
para que a nosa xornada laboral é de 37 horas e media, porque ademais das clases hai reunións, hai preparar exames, hai preparar as clases, é dicir, que hai docentes que non prepararán as súas clases, pois como en todos os traballos, pero a maioría de profesorado e mestres preparamos as nosas clases e levamos, a mí levábame moito, non sei os demais, pero a mí levábame un tempo considerable. E xa te digo, se te posa facer, se te gusta innovar e facer cousas novas co alumnado, non sei, eu cheguei a facer, claro, eu cheguei a facer dis un xogo con plickers que era con códigos QR, cando aínda non sabía eu ni moi ben o que era un código QR, case me volvo tolo, é dicir, botei máis horas facendo iso para despois estar na clase 20 minutos, é dicir, entón si, sí, leva tempo, máis do que pensaba a xente. E xa digo, estou máis cómodo, agora mesmo estou máis cómodo no traballo que teño agora. Dinos aquí Laura Álvarez Salgado. A Laura é a miña profe de Escola de Idiomas. Ostris, pois dinos que a ela gustaría de saber como se ve, como te ves ti, ¿no? Pablo Rodríguez Vila, dentro de 10 anos. Hostia, que cabrona, profe. Como me vexo dentro de 10 anos? Pois espero que sen canle de YouTube, sen grupo de Facebook, sen grupo de Telegram, cunha vida máis tranquila. Espero. Porque espero xa tamén dentro de 10 anos pois estar xa no ensino outra vez, porque isto da liberación sindical tamén acabará cansando, imagino, de momento non me cansa, pero dentro de 10 anos véxome, pois supoño que nun centro de ensino, xa espero liberado das redes sociais, é o que penso o día de hoxe. Igual, cando chegue ese momento, pois sigo nas redes a tope, non sei. É con menos pelo. Iso é lei de vida. Mira unha cousa, e tamén nos pregunta, que tamén nos di que quere saber que é o que che resulta máis gratificante de cada unha das túas facetas. Resume o moito, porque isto xa falamos, pero dime que tais, pois, o máis gratificante da docencia e o máis gratificante do sindicalismo. O máis gratificante da docencia é cando tens que parar a un alumno que che ven dar un abrazo. Iso é o máis, porque eu niso son... Vale, eu non me gusta, ainda que sei que no Instagram teño algún alumno, non me gusta ni ter alumnado nas redes sociais, ni darme abrazos co alumnado, ni, non me gusta ese tipo de cousas. Pero ainda así, o máis gratificante é cando un alumno ou alumna che ven dar un abrazo porque lle gustou algo que fixeches ou porque lle axudaches en algo, entón o tens que parar. Entón, non, mira, mellor mirámonos así de xeito cómplice, pero non nos damos abrazo mellor. E despois, na faceta sindical, xo dixen, os agradecementos e recoñecementos que che fai a xente, que moitas veces ves publicacións de xente, pois quero agradecerlle a Pablo o traballo que fai, tal, que a mí non me gustan especialmente, pero sí que se agradece. Dinos, Olaya NG, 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 de Galiza, NG, Olaya, NG, dinos, ¿tes algún libro preferido? Algún libro preferido? Pois mira, teño, gústame moito os de, a ver se non me confundo no nome, os de que penso que é Domingo Villar. É que sempre mesturo o Villar da televisión co Domingo Villar, penso que é Domingo Villar, o da Praia dos Afogados e Ollos de Auga, que son libros así de intriga, o Último Barco, se non lestes o Último Barco, é unha auténtica gozada poder... Tirarelle por aí, pero eu son moito, non sei, non me lembro agora como era a palabra en xaponés para o tipo de xente que acumula libros pero en pendentes de lectura, sabes? Eu, con todo o que fago en redes, quedame moi pouquiño tempo para ler, moi pouquiño. Sí, no, a ver, eu tamén son consciente de que leo moi pouco, pero agora cando estaba no centro de ensino, lógicamente, cando mandas ler un libro, pois se non o lees está fastidiado. Entón, antes sí que lía máis, pero eu non me gusta, eu considero que moitas veces, como no instituto, che mandaba ler por obrigación, case sempre, no meu caso, obras literarias de século seculorum, é dicir, boomers. Sí. Entón, non, non,
non me engancha a lectura, sabes? Leo case por obligación. Iso sí, cando me poño a ler, non son como a ti que acumulo. Eu se compro algo, teño que lelo xa, teño que quitarlo de enriba. Eu empezo, teño, de feito, teño 5 ou 6 comezados, pero aí están, comezados co seu marcalibro, non gano para marcalibro. Teño case tantos marcalibros como libros teño, pendentes de lectura. Outra pregunta que nos fai esta mesma persoa, esta Olaya NG, gustaríache ser escritor nun futuro? Pois mira, hoxe estou desvelando aquí moito secreto, vamos a ver. Eu teño... A ver, no meu traballo, no día a día, ao ser... ter contacto con tanta xente, estou recompilando todas as cousas así extraordinarias que pasan, que están pasando, sabes, de xente que ven, fai preguntas raras, ou xente que lle pasa cousas, estou recompilando todo, estou no guardando nun... Eu chamolle libro, teño en Drive, isto non sabe nin a miña parella, que se está enterando agora, supoño que está vendo isto. Entón aí levo xa como 30 e pico follas escritas. Estou facendo como un diario. É dicir, un diario no que tal día pois, pasou isto. Estou mesturando con fotos de pois, cando vimos a concentracións, manifestacións ou así. Estou metendo iso. Estou pensando entón, un título. Estou pensando un título. Diario dun sindicalista, xa teño... quizás. Como? Como? Diario dun sindicalista. Exactamente, e ademais outra cosa que vou contar, teño un vídeo que ainda non publiquei, pero que fixen nas vacacións do Nadal, que ten dúas partes, que é diario dun sindicalista que publiquei. Pero sí, non sei se vou chegar a publicalo, porque eu non teño, non sei, non, Frank, eu non sei como se publica un libro, non teño ni idea, pero está aí. Eu estou seguro que o aprendes, faz un vídeo tutorial de como facelo e despois publicalo. Seguro. Non teño mala idea. Seguro. Mira unha cousa. Dicíanos por aquí alguén, non lin quen non lo dicía, vale? Non poñía o nome, pero que recomendación darías para facer a ver, que me aclare. Que recomendación darías para facerse youtubeiro? Ou youtubeira? A ver, para facerse youtubeiro... Se queres, axudo, che? Sí, a ver, axúdame, despois digo a miña opinión. Eu diría a esta persoa que se está barallando o tema de facerse youtubeira ou youtubeiro, primeiro, escolla algo que lle guste moito. No que poida perder horas e horas, xa seña facendo dominós, xa seña facendo punto de cruz, ganchillo ou mesmo mirando a televisión, e que faga diso o seu contido, porque hai moita xente que empeza errática, despois non acada as cifras que quere acadar e non o consigue. Despois, unha vez que teña decidido o tema, que pase polo Discord, pola canle de Discord. O mellor niso eres boomer ou tes Discord. É que non sei nin o que é. Teño visto vale. Moitos sitios, vale, pero non pues, sei que pase pola canle de Discord de Twitch en galego, que estamos moitos e moitas creadores e creadoras de contido digital, tanto en YouTube como en podcast como en Twitch, para axudarlle, para dicirlle, pois pues, isto faz así, isto, estes son os mellores programas gratuitos de edición, etc. E despois, que fale con Randa Lobeira para darlle a coñecer a súa canle e que engada a lista das 50 de Lobeira Today para tela pipeada. Porque se non sabedes, hai un bot, por aí no Discord, que ten toda a lista de canles que eu teño recopilada. E cada vez que unha desas canles saca un vídeo, o bot anuncia ese vídeo nesa canle, vale? Chámase YouTube galego, unha cosa así. Entón, nada máis. Ahora ti, que consello lle das? A ver, o que dixeches ao principio, comprocho. O de que tenche que gustar. Para que vexas, eu antes de facer a canle esta, tiña unha de... que me dá tanta vergoña dicilo. Tiña unha de xogando.
E tiña como creo que dous suscriptores e os vídeos vistas de 12, 13 persoas. Realmente era porque todo o mundo facía tal, entón digo, no, ten que ser algo que a mí se me dé ben, porque claro, eu xogaba, pero era en plan, aí sí que era boomer xogando, ves? O sea, eu son o típico que xoga porque me mola mogollón os xogos estes de o PUBG, espera, como Player Unknown Battleground, perdón polo meu inglés, estes de como Fortnite. Sí. Entón eu xogaba esas cousas, e son do típico que se abre o paracaídas, se chamas a terra, se achican un tiro te matan, é dicir, non valía. Entón, sí, tiña unha canle e subía vídeos, subí tres ou catro, hasta que dixen, non, eu teño que facer do meu. E, efectivamente, facendo do meu é como conseguí interesante. Entón, falar do que che guste, sexa o que sexa, o sea, si sexa, non sei, comer chícharos, o que sexa, é dicir, o que che guste é facelo. Sí. E despois, O non creo. malo é cando che gustan moitas cousas. Se che Que gustan moitas cousas, é o meu mellor. problema. Claro, mellor, porque vas ter moitos máis vídeos. De Sí, feito, eso a sí. ti habería que preguntarte tamén de onde sacas o tempo, porque ti sí que aí, madriña. Buf. En fin, contarei no algún día. Entón, iso, facer o que che guste realmente, porque todo o mundo temos algo que ensinar. Se son máis cousas, mellor. E despois, eu penso que non preocuparte de quen te está vendo, quen non te está vendo, se tes alguén, o sea, facer o que che guste, que algún día sorprenderaste farache, como se chama, un raid? Se chama en Twitch, non? Un raid, sí. Un raid o un Bueno, host. pois, cada día faiche un raid Ibai ou Gref ou estas cousas raras que hai por aí, e xa te dan a coñecer, home. Entón, facer o que che guste, eu penso que é o principal para ser creador de contido. Sí. E a última, xa, a última para rematar, que é do teu queridísimo irmán. Explícanos, por Xa favor, sei. a seis persoas que estamos aquí, supoño que serán catro e non os dous, como te rompiches un dente de pequeno? Vamos a ver como rompín eu dente de este. Concretamente este que está reconstruído. A pala. Sí, teño reconstruído, sí. É un pouco ridículo, pero aí vai. A ver, eu estaba nunha parada de bus esperando a que viñese o autobús que nos levaba ao instituto. Eu era moi de dar a nota. Sobre todo se había rapazas diante. Ah. Entón, estaba chovendo, e había unha goteira que pasaba moi cerca dunha esquina dunha columna. Entón eu, que son así moi botado para diante, dixen, mirade como collo a gota. E collín a gota, collín a parede, e dixen ali o dente. Foi Ay. como pasou. E fun toda esa tarde para a clase co dente pola metade. Imagínate como se iba na clase así. Qué mal, tío, qué rabia dan esas cosas. A mí Sí, una porque vez, ademais quedoume para toda a vida. estaba xogando cun clip de metal destes e astillei unha das palas por dentro, caeu un cachiño piquiniño, piquiniño de dente. Non foi máis, pero dixen eu, nota mental, non volver a xogar cos clips na boca. Pues eu igual, non volver a coller gotas cerca de paredes. Igual. Bueno, Pablo, pois, jo, botamos 1 hora e 15 de conversa. Non sei, non mirei o reloxo, pero Eu sí sí que a mí porque pasa-me teño que igual nos aparcar. directos, pasa o tempo rapidísimo. Moitas grazas por ter pasado polas conversas da Lobeira, xa era de rigor, non? Terte por aquí, xa te tiña que ter tido antes, pero o tempo non dá para máis, Nada, aínda que creas que me sobra, non te creas tanto. non te preocupes, eu estou che moi agradecido de que me trouxeras aquí as túas conversas, sobre todo porque xa sabes que eu vin moi de todas, non? Hai que dicir a verdade, pero vin moitísimas das túas conversas e a verdade é que me parecen todas moi moi interesantes. Incluso vin conversas con as compañeiras de clase, de carreira, como Noemía da Arca da Noia, que foi creo que Qué foi a última guay. da pasada tempada. E nada, animarte a seguir facéndoa, que sigas coa tua canle, proxectos que tens, e coa lista, que xa sabes que é moi útil, que dá a coñecer as canles que hai en YouTube en galego, e nada, moi agradecido.
Bueno, pois agora que me das o pé, vou fazer un pequeno spam e despedimos o programa. Isto, o que decía Pablo, que todos os proxectos que teño pois son como unha bola de neve que hai unha ladeira, vale? Cada día son un poquinho máis grandes e cada día abarco un poquinho máis. Entón, esta semana veño de subir subir os podcasts que xa tiña na plataforma iVox, subilos a Spotify e a Apple Podcast. Entón, agora xa non hai excusa para non escoitar, se non queredes velas, se non queredes vernos os repetos, vale? Pois escoitalas en Spotify ou en Apple Podcast, en formato podcast, vale? As conversas da Lobeira, a cal le chamase a Lobeira Today ali ou a Lobeira Podcast. Podela topar das dúas maneiras. Poucas Lobeiras hai en Spotify. Entón, ali irei subindo esta nova tempada de conversas e entre medias irei intercalando o resto de programas que tiña feitos da anterior tempada. A razón de un por semana, vale? E isto, con isto cubriremos de podcast todo o ano. E nada máis. Darvos as gracias por ter chegado até aquí. Gracias de novo, Pablo, por ter soportado esta hora e 18 de conversa. Nada, un placer. Cando queiras, volvo. E como digo sempre, vémonos noutra e a perto. Tchau.